Bos días, benvidas e benvidos a esta nova experiencia do Consello da Cultura Galega, a este seminario, un foro de reflexión e debate que titulamos de maneira bastante extensa, pero que quere ser inequívoca, como onde estamos, cara a onde camiñar, xestión e políticas culturais nos concellos, reto ante a COVID-19. É un ciclo non presencial organizado pola Comisión de Xestión e Políticas Culturais do Consello da Cultura Galega. Saúdo, en primeiro lugar, as 4 persoas que sei seguro que nos acompañan: a Pilar Portela, a Alberto García, a Juan Antonio Seara e a Marcos Lorenzo, que conducirá a sesión do día de hoxe. A todos 4 comezo por agradecer a súa disponibilidade, a súa xenerosidade, o compartir connosco pois, o seu saber, a súa experiencia, as súas reflexións, e aínda que o digo en último lugar, non é o agradecemento menor polo esforzo que me consta que hai que facer para acomodarse a formatos que son distintos dos que estamos afeitos a utilizar neste tipo de intervencións. Saúdo tamén, naturalmente, a os que nos acompañarán nas outras partes deste ciclo e a todo o público que nos segue, tanto presente como futuro, e de maneira moi especial a Sergio Lago, membro tamén da Comisión Técnica que coordinou este ciclo. Beizón, Sergio. Unha das liñas permanentes do Consello da Cultura Galega é estar atento a cantos indicadores nos proporcionan información sobre o estado da cultura, tanto se trata de análise de tipo global como de algunha área, parcela, sector ou aspecto, e naturalmente a elaboración de documentos que unhas veces son informativos, descritivos, e outras veces, ou case sempre tamén, introduce unha parte propositiva. O Observatorio da Cultura Galega do Consello é un bo referente neste sentido, tanto en Galicia como xa cada vez máis fora de Galicia. Os nosos informes están disponibles en aberto e a eles vos remito. Neste momento de incerteza e desorientación provocadas pola irrupción imprevista dunha situación nunca antes vivida, o encargo fundacional do Consello da Cultura Galega como órgano de avaliación da cultura, do estado da cultura, e como órgano de alta asesoría faise aínda máis presente. De feito, quen analice pois, a nosa actividade nos últimos meses verá que con distintos formatos, con distintos obxectivos e con distintas fontes fomos elaborando de maneira continua informes que dan conta pois, do que se coñece, tanto documentos de elaboración propia como traslado de datos e informacións producidas noutras instancias, naturalmente sempre coa súa análise, ou, quixemos tamén servir de canle, de expresión das preocupacións que foron xurdindo de distinto tipo de organizacións e plataformas dentro do sector. Como Consello da Cultura Galega xa quixeramos ter unha receita clara e inequívoca de como habería que facer para sair dunha maneira rápida e eficaz desta nova crise que para o sector cultural se veu sumar de maneira dramática a crise económica do ano 2008, da que aínda non conseguira recuperarse e de feito pois fixo ou estaba facendo de maneira moito máis atrasada, moito máis lenta que a outros sectores económicos de Galicia. Non temos receitas máxicas que ofrecer, pero sí temos a vontade de non desistir. E sabemos, ademais, temos o firme convencemento de que as solucións só se poden conseguir en diálogo constructivo, de maneira colaborativa, escoitando as distintas sensibilidades, as distintas percepcións, as distintas propostas que poidan xurdir de todo o tecido cultural nun diálogo fructífero.
Nesta ocasión, neste ciclo que agora comeza, poñémolo foco sobre a xestión e políticas culturais dos concellos. En Galicia hai 313 concellos de tamaño moi desigual, de demografía desigual, de condicións económicas desiguais, etc. Aquí mesmo nesta xornada están representados 3 concellos que son moi diferentes entre sí: Allariz, Boiro e Pontevedra. Tamén sabemos todos, non fan falta grandes análises para comprender que a economía da maior parte dos concellos galegos non é boa, nin son instancias públicas moi sobradas de recursos económicos. Sen embargo, cando observamos as cifras e sumamos o investimento en cultura que fai a Xunta de Galicia, que fan as 4 deputacións e os 313 concellos, observamos con admiración que o 56% de investimento cultural que se fai en Galicia fano eses 313 concellos, como digo, a maior parte deles non sobrantes de recursos. Ademais, os concellos son os que están máis próximos da cultura de base, que é o fermento cultural do país. E, ademais, a maior parte do traballo cultural do país está feito por eses pequenos equipos locais, ás veces equipos unipersoais. Por tanto, o interese que nós temos en promover algún tipo de diálogo entre as persoas que están ocupadas da cultura neste ámbito local, desde o punto de vista do Consello da Cultura, é grande. Reparen que sin excluir a ninguén, non é a nosa intención en ningún momento a exclusión, sino sempre a suma, mas sen excluir a ninguén, convocamos os técnicos, os especialistas en xestión cultural, os que coñecen de primeira man os verdadeiros problemas da planificación e a xestión das políticas, os que teñen experiencia en imaxinar solucións. Como a seguir, Marcos Lorenzo vai presentar o desenvolvemento do ciclo ao longo das 3 xornadas que o integran, non me deterei máis niso, pero sí quixera insistir en que desde o confinamento físico buscamos a rede humana e creadora, buscamos o diálogo frutífero, a reflexión inspiradora, os debates construtivos, a elaboración colaborativa do discurso, as propostas imaxinativas e eficaces. Por iso, esta actividade que agora se inicia non se pecha nos 3 diálogos en liña, senón no documento conclusivo que, a modo de informe propositivo, se fará público despois do remate. Anímovos a participar de todas as maneiras posibles. Grazas.